¿Quién va a ver?
Bueno, ahí tarda, hasta que no se llega a grabar no cambia. Hola. Ay, que me stanno potete che provarci gravando.
Escóitaseme. Hola?
Ah, vale. Hola, ahora sí, ¿no? Perfecto. Hola, boas noites. Vamos a empezar co pleno ordinario do día 21 de decembro de 2022. Non sei se os que estades en remotos escoitades. Sí, ¿Sí? Ok, perfecto. Bien, entonces empezamos co primeiro punto da orden do día, que a aprobación se procede da ata da sesión anterior, que este punto queda, como dixemos outro día na comisión, dado que é unha alta moi larga, está todavía sin preparar, queda para aprobar no pleno do mes de xaneiro. De acordo?
Entonces pasamos ao segundo punto, que acordo se procede sobre solicitude de subvención nominativa da Deputación Provincial para a construción dunha senda peonil en San Fins de Sales. Bueno, ditame na Comisión do 19 de decembro de Urbanismo e Plans, dado que concede debe de reunir os requisitos establecidos no artigo 13 da Lei Xeral de Subvencións para obter a condición de beneficiar de axudas e subvencións. Primeiro, solicitar unha subvención nominativa a Deputación Provincial para a construción dunha senda pionil en San Fins de Sales. Segunda, aprobar a memoria datada polo Estudio Técnico Galego cuxo orzamento base de licitación ascende a cantidad de 99.994,32 euros. Terceiro, comprometerse a incluir no orzamento municipal de 2023 os fondos necesarios para facer fronte á parte do orzamento do proxecto non subvencionado pola Deputación. Cuarto, declarar que o Concello non solicitou nin percibeu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento do citado investimento. Quinto, autorizar a Deputación Provincial para obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria da Seguridade Social que acrediten que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias. Sexto, facultar expresamente ao señor alcalde para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e correspondente expediente. A Comisión de Urbanismo e Plans, coa excepción do BNG, informa favorablemente a citada proposta. Cuestión para isto? Bueno, nós vamos votar a favor, votamos de acordo, e máis recordarlle que quedara de acabar de construir desde les da guardería hasta o Breixo, a que cacho tamén a senda pionil. Que a ver se se pode fazer tamén desta vez. Bueno, pois nós tamén imos votar a favor, tamén creemos que é unha boa iniciativa para a parroquia de San Fies, e queremos, quero preguntar tamén se o outro día se nos indicou que o mellor de paso se iba a facer por ali a canalización de auga, se iso tamén vai ir dentro dos presupostos que se lle van dar a Deputación ou se é algo complementario. No, a verdade é que non recordo mesmo se iba incluída a canalización no proxecto, non recordo. Se non estuvera, se iba incluído, pois magnífico. Se non estuvera incluído, pois faremos igual que en San Miguel, falaríamos con eles para que en obras se metera a canalización de agua. Pois, entón, pasamos a votar. Votos a favor? Raquel e David, podes falar, A favor? Vale, perfecto, pois por unanimidade. Pasamos ao terceiro punto, que é acordo se procede sobre do POS Plus adicional 1/2023 para gastos sociais extraordinarios do exercicio 2023. Informe da Comisión de Asuntos Sociais do día 19 de decembro. POS adicional 1/2023 para gastos sociais extraordinarios. Visto disposto na base 12 da reguladora do Plan de Cooperación, propónse participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal para o financiamento de gastos sociais extraordinarios. Entonces, a chega provincial preasignada que figura nas bases do POS Plus adicional 57.730,64. A chega solicitada a mesma cantidade. Gastos sociais extraordinarios vamos a ver. Previsión de gasto 2022, 700.155. Estimación de ingresos públicos ou privados, 471.528. E a estimación do gasto a financiar polo Concello, 228.627. A Comisión de Asuntos Xerais, coa excepción do PSDG-PSOE, informa favorablemente a citada proposta. Non sei se hai alguna cuestión aquí para que queres comentar. Bueno, nós vamos votar tamén a favor, xa que é un servicio importante aquí no Concello, que leva moitos cartos, pero tamén dicirlle que podíamos tamén usar algúns cartos sin contratar personal aquí
para o Concello para facer cousas de documentación que dicían que tiñan falta de personal, que estaban moi saturados, que además se podría usar algo para contratar personal peso. Por o resto, vamos a estar a favor. Bueno, pois, neste caso nós tamén imos votar a favor. Creo que é unha achega extraordinaria que fai a Deputación, a verdad é que é a partida máis importante dun concello como o noso. E tamén creemos que, home, si se poidera conseguir máis diñeiro de financiación xa da Deputación ou da Xunta ou do Estado, poder gastalo pois noutros traballos dentro de gasto social que tamén necesitan cartos, como beneficencia ou incluso o que dicía o meu compañero do PSOE de gastos en persoal, pero como é o que é, creemos que os cartos están ben neste servizo e, por tanto, imos votar a favor. Moi ben, entón pasamos a votar. Votos a favor? A favor? Perfecto. favor? Sí, sí. Pois apróbase entón por unanimidade. Pasamos ao cuarto punto, que é contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. A primeira de Bea, entonces, pois, dado o tema de ausencia que tuvo na casa, que non pudo acudir hoxe, entonces aquí, pois, responderei onde no seguinte pleno. Vale. No tema, nas preguntas ou cuestións de Raquel, a primeira, de como está o estado da concesión da xestión do pabellón, bueno, pois, estamos preparando a documentación para volver a licitar a mesma. A segunda, que falábamos dos ascensores, eso deixolle a Enrique para que a conteste. Sí, sobre o dos ascensores, decir que, bueno, o da Casa da Estación xa se lles fixeron, o da Casa da Estación xa lles fixeron as adaptacións que precisaba, xa está funcionando, e agora están por vir para ver de poñer os outros en marcha tamén. Logo preguntabas cal é a situación de dous acordos plenarios, de dúas mocións presentadas no seu momento polo BNG respecto á pista de esquí e ao rocódromo. Bueno, empezando polo rocódromo, no seu momento xa se fixera un estudio e unha valoración ali no pabellón, sobre todo pola parte exterior, porque a parte interior sería moi complexo. E, bueno, xa naquele momento se veu que tanto a xestión, porque é complicada, é unha actividade que require uns seguros moi específicos, unha atención permanente, e, bueno, xa a obra en sí mismo, pois se viu que tanto en xestión como económicamente, pois por ahora é inviable para un concello como o noso, non? Por lo menos polo de agora. En canto ao skate, a pista de skate, a idea é si que se presentala cando se poida nunha das subvencións da Xunta relacionadas con equipamentos deportivos ou parques, que creemos que tamén poden entrar, buscando se a situación sería precisamente dentro da reurbanización do entorno ao pabellón ou tamén na zona, no espacio libre que hai na pista de Rododendro. Estamos pensando neses dous sitios, pero en calquer caso vamos a vincular a realización desa pista de skate a unha desas subvencións. Despois, a cuarta, preguntabas sobre solicita que no próximo pleno indique o número de habitantes a finais de ano. Bueno, eu creo que seguimos presando para manter os 5.000, o final de ano dentro de 10 días, entón paso esta pregunta para que eu ten máis sentido contestala no mes de xaneiro, de acordo? E quinta, preguntaba se está Boquixón financiando parte dos gastos do servicio de loteca. Bueno, o que está previsto e o que está así acordado nos orzamentos e así comunicado a Boquixón é en relación ao curso 22-23, se empezou agora e termina, digamos, aí vai por curso escolar. O que está orzamentado en principio que teria que aportar o Concello de Boquixón serían 13.717 euros. Eso está calculado en relación, bueno, pois,
o número de usuarios que no servicio máis caro da ludoteca. Agora había que buscar unha forma, entón, que o servicio máis caro é o da ludoteca de tarde, entón, utilízase o número de usuarios empadronados en Boquisón en relación á ludoteca de tarde. Como iso tamén se tuvo que esperar en cantos eran os matriculados entre setembro e outubro, bueno, iso foron os cálculos que xa fixeron en tesoría, que xa se comunicaron a tesoría de Boquisón. Aí xa están as secretarías en contacto. Despois, Carlos Nosoe preguntaba, solicitabas que se dé a publicidade do aluguer de vivendas en Medra para que se cense máis xente en Medra. A ver, esa é un resumo un pouco do plan de Saches outro día. A verdade é que é unha boa idea. A ver, as vivendas que están, tanto pisos como vivendas que están en aluguer, prácticamente están todas alquiladas. Feito ben xente e non ten forma de alquilar unha vivenda. Entonces, sí que é certo que temos que buscar a maneira, a fórmula, de convencer a xente que ten vivendas sin uso, pero que se poden usar, claro, ben, non só alquiladas, ben alquiladas ou vendelas, non? Entón, temos que, efectivamente, que tratar, probablemente, bueno, como, vamos, propoño convocar en xaneiro unha xunta de portavoces para tratar este tema, porque sí que é moi interesante ver as dificultades legales que podamos ter ou non, de ver como podemos convencer a xente para mobilizar ese parque de viviendas que efectivamente existe en Vetra, bastante amplio, e que é unha lástima porque efectivamente se están perdendo familias que queren vir aquí, que queren alquilar ou que queren comprar, e que realmente, bueno, pois aí as familias teñen paradas moitas veces ese parque de viviendas. Iso tamén é algo que Yolanda decía, que parecía moi ben, é unha moi boa idea. Isto creo que xa se había falado en algunha ocasión fai anos, e, bueno, comprométome en xaneiro pois ter unha xunta de portavoces e falar abertamente deste tema porque é moi interesante. Como, por exemplo, nas unitarias que había viviendas arriba, isto non se pode utilizar. Iso é máis complicado. Iso, se queredes, debatímolo un día. É como que vos decía, estamos detrás de Adif para que un par de viviendas das que teñen unha estación nos las podan transmitir para vincularlas a servicios sociales, con viviendas de acollida para estadías de X meses, por la razón que sea, ben por unha urgencia, ben porque hai liñas da casa, ou ben porque está nunha situación absolutamente lamentable, non teñen onde estar, ou un desahucio que, gracias a Dios, non se están producindo aquí, Pero, bueno, é un debate moi interesante que, se queredes, o trasladamos a esa xunta de portavoces. Despois, a seguinte, que pregunta como está o tema dos cargadores dos coches eléctricos, deixo a José Caldelas que o que controla. Sí, mira, os cargadores se instalaron no seu día por unha acción comprometida no pacto de alcaldías polo clima e enerxía. Están funcionando, son 4 cargadores intelixentes de 22 kilovatios. Cada poste de recarga é moi sencillo, é chegar, encher, conectar e nada máis. E ofrece actualmente cada poste cargador 22 kilovatios, podéndose ampliar incluso nun futuro, se se quixera, a 44 kilovatios. Son cargadores semirápidos, donde, bueno, pues levan unha conexión tipo Meneques, que é o máis do 90% dos vehículos de Europa eléctricos pues, se cargan con ese cargador. Incluso aquí no Concello hai un cable, por si alguén viñera e non tuera o cable para poder cargar, pode pedirlo aquí no Concello e ir a cargar o vehículo ali. Funcionan tanto os postes como o edificio onde están conectados, funcionan con un cuadro de balanceo, dando sempre prioridade ao centro de salud ou á estación, e a enerxía sobrante vai aos postes de carga. Nese balanceo aproveitase a enerxía que realmente xa se está pagando actualmente no Concello, que cando non se usa, por exemplo, no centro de salud, pois se aproveita nos cargadores. Esa parte da factura é algo que se está pagando, cando non se usa, pois é cando se tal. E a parte da electricidade é a que realmente
pois se lle dá gratuitamente a quen queira cargar ali no cargador. É libre, sin costes, tampouco supón un gasto excesivamente gravoso para o Ayuntamento, porque realmente o que che decía era parte da factura que xa se paga pola potencia que tes contratada, pois é o que se asume para eses puntos de recarga. Permite nun futuro facer unha fórmula de tarificación para cobrarlle aos usuarios, pero, bueno, naceu cunha vocación de compromiso para facilitar a transición enerxética, e a idea é non cobralo. Fíxose dentro dunha subvención do Plan MOVES, que eran, os postes costaron 10.240 euros, e o Plan MOVES financiou o 40% deses 10.000 euros. E os postes, a ubicación que preguntabas aí, a ubicación escolleuse o centro de salud máis a estación, porque a infraestructura eléctrica que ten o centro de salud máis a estación permitían esa potencia de 22 kilovatios, e ao mesmo tempo se encontraban o da estación cerca da salida da autopista, da carretera nacional 525, e isto no que é o centro do concello. Por iso se escolleu eses dous sitios. Actualmente están dados de alta nas principales plataformas de activos eléctricos, que é Electromaps, Google Maps, ChargeMap, OpenChargeMap, LoveCharging e NestCharging, aparecendo a potencia que teñen contratado, que é gratuito, e calquera que teña unha aplicación instalada no móvil pode acercarse aquí a tal, e ten a ubicación do equipo e como fai para cargar o coche. Creo que con eso debe che quedar aclarado. Vale, despois as outras dúas son en relación a pista das canteiras. Xa falamos que estamos pendentes aí das canteiras, de ver como amañamos eso. Están pendentes neso estamos, e agora pendente dunha última reunión con eles. E a última, que falabas do local de San Fins, tomamos boa nota do que aí pides. En relación a Yolanda, preguntabas se non hai ningún local no Concello que se pode habilitar para actividade de patinaxe. A ver, como un espacio deportivo en sí mismo non. Pois claro, o que pide é un chan de cemento. Pero, bueno, eu creo que ahora a xente xa toma como lugar de referencia ao patinaxe, tanto de Bergoguixón como o Lestedo. Creo que tampouco é malo, non? Nesa actividade de compartir as actividades. De feito, outro día foi a gala que se fixeron das escolas de patinaxe de aquí e de Boguixón, todos ali. A verdade que estuvo moi ben. E máis, xa hai un club de patinaxe que puxo tamén xa de ali, porque os rapaces tamén así teñen un club onde participar. Se poñemos a referencia dos concellos o patinaxe ali, eu creo que é un sitio céntrico, que se está ben, que se chega rápido. Eu creo que hacia aí temos de ir, hacia compartir espazos, especializar, sobre todo, espacios. Que, por certo, outro día quedábase pequeno para a cantidad de xente que había ali, non? Bueno, na segunda, era o tema ese dos alugueiros, e quedamos para un xunta de portavoces agora en xaneiro. Logo preguntabas se vai facer alguna... esa da concentración en Beza xa che contestou outro día a Susana. E, por último, pregunta se funciona o lector de Microchip no Concello. Que eu sepa, sí, funciona. E agora pasamos ao último punto, que é roubos e preguntas. Eu solo unha, que, como eu xa lle comentei outro día, que saíra o Postplus adicional do 2023, xa estaban os concedidos, que contara con nós para ver en que se poden invertir deses e mirar para facer algunhas obras con eles. Despois, pouco máis. Vale, non sei se pode saber nos puntos de recarga cantas persoas utilizan os servizos. Si, non comentei,
temos unha aplicación no Concello onde podemos saber en cada momento o que se está cargando en cada vehículo, o número de recargas, o consumo eléctrico que se fixo por mes, por semana, por día, e incluso modificar. Si queremos reducir a potencia máxima que está suministrando ese cargador, podemos modificarlo desde a aplicación. Vale, pois solicito que un informe sobre como está funcionando. Despois tamén, bueno, quería preguntar si é verdade que están regalando grave area a algúns veciños, e por qué? Comentan, pregunto. Despois tamén grave area. Despois tamén quería saber... espera, non tiña apuntado. Sí, o tema do skate. O tema do skate park, que xa que se falou, eu recordo que xa naquela época, que foi, se non me equivoco, 2019, se falara de que se iba a facer na zona do velódromo. O sea, que iso xa estaba falado. Entón, se o pode solicitar, pois estaría ben, porque xa vamos tarde. Despois, bueno, que conte con nós tamén, como dixo o compañero do PSOE, para ver en que se poden gastar o POS. E por último, que xa se me olvidaba, se se van facer algunha, o sea, se van a mañar algunhas camiños e carreteras máis, aparte daqueles que se falara que xa estaban incluídos. Porque, bueno, hai zonas do Concello que están bastante mal. Non sei se Raquel ou David queres preguntar algo. Bueno, a mí gustaríame facer un pequeno apunte, non a preguntar nada. Gustaríame que constara na acta que levamos desde o 2017 co contrato da xestión do pabellón caducado. Se aparece que se non vos decimos nada, aí seguiría guardado nun caixón. Algo máis? Pola miña parte, non. Vale. E David? Nada, por miña parte nada máis. Bueno, pois, oye, damos por concluído este pleno e sobre todo, oye, felices festas a todos e que o 23, pois, sexa un bo ano para todos vos. Moitísimas gracias. Boas festas a todos. Gracias.